boas tardes a todas e a todos. E, bueno, quero agradecer a, a, Maribel e a Gonzalo, que aparte Gonzalo se está de santo. Eh? Xa ah, no nos esquecemos do santoral, pero se san Gonzalo. Bueno, bueno. Eh, entón, eh, eh, felicitamos, eu polo menos felicitamos... Que un santo galego, que eh, un santo galego. Para mí, eh, Maribel Gonzalo supo moito, porque eh, paseo un pouco por esta rúa e de, dentro aquí nesta casa, que a veces pois forma parte casi da miña e aparte eh, son esos amigos e compañeros nesta aventura dos libros non? que eh, non é fácil non? e bueno, eu agora do que xa non falar Kiko e máis eu eh, eu fago esta introducción pero que vai a ter a, a primeira palabra de Kiko e, eh, porque así casi o acordar non sei se exactamente o acordo pero el será o primeiro en falar e logo tamén direi algo daquelo pouco que me deixe el para poder decir de, de, sobre o libro sobre o Paco del Río pois bueno, pues, Kiko. moi ben, pois pues moitas gracias Antón, está ben que digas que son eu o que vou falar primeiro, pero que digas a razón, ¿no? que vou empaquetaches porque son máis bellos <laughs> Había bueno. que chegar a algún acordo. Eh? Moi ben. Bueno, eu comenzarei manifestando a miña satisfacción eh, por ter sido convidado por Malores para falar nesta presentación. No? Malores é eh, unha amiga miña xa de duns cuantos anos e ademais compartimos o sentimento de galeguidade de maneira profunda. No? E tamén por Francisco Fernández del Riego, pola amizade que con el tiben e porque depositou en min nun momento determinado a súa confianza para releválo na dirección da Fundación Penzol. Oxe presentamos unha biografía del da man dunha autora moi especial. Por que especial, Valores, eh, como autora desta biografía? Pois primeiro, polas súas vivencias digamos, casi convivencia con Paco, don Paco del Riego, non xantar de cada venres durante os tres últimos anos da súa vida, hein? mentre se elaboraba a tesis sobre, sobre Galaxia. Dinos olimiar limiar a autora que se sente afortunada coa amizade de, de Del Riego e que el chegou a considerala como, como unha neta. Os afectos, sin embargo, non minguan nela a rigorosidade e a competencia no seu traballo. Como antecedente, ten o de ter sido no ano 2013 editora xunto con Malos Cabrera do libro que a Fundación Penzol lle dedicou ao noso guieiro co título Vigo desde o corazón de Galicia e ademais é privilexiada porque posúe máis de 150 horas de conversas grabadas con, con Del Riego Actualmente ademais ocupa o cargo de secretaria da Fundación Penzol da que Del Riego foi alma mater durante casi 50 anos Así que con este currículum o único que podemos esperar é unha boa ou moi boa biografía. A autora consigue con este libro mostrarnos unha claridade, e con claridade e con acerto a vida e a obra dunha das figuras máis importantes do galeguismo recente, Un home que sen esquencer ningunha das súas facetas de compromiso e fé en Galicia e no seu povo a mariña me deixará <laughs> Bueno digo de sin esquencer ningunha das súas facetas de compromiso e fé en Galicia e no seu povo e de entrega total á construción da súa identidade, Por eso o subtítulo. De un loitador pola idea de Galicia expresa moi ben este compromiso e a entrega da vida de Paco del Riego. Ao tempo a autora tamén consegue adobar o relato con anécdotas e con detalles das características humanas do homenaxeado nestas letras galegas. Deste ano 2023, decía eu que a autora tamén consigue adobar o relato con anécdotas e detalles das características humanas do homenaxeado nas letras galegas deste ano e fai que a súa lectura sea amena sea unha lectura que engancha e moi adecuada, por tanto, para a divulgación que se persigue, porque este libro non só é un libro para estudiosos, é un libro para a xente, para a xente que debe conocer esta figura do noso país e que o que hai que facerlle a justicia que, eh, que el merece polo moito que fixo. Non? Poucos igualan a súa entrega á causa de Galicia. Comenzarei polo compromiso político que desde moi novo, no ano 1931, comeza en Vilanova de Lourenzá tamén a súa implicación no Partido Galeguista de, de que fundado no ano 1931, e incluso como responsable da da Federación de Mocedades Galeguistas, tamén traballando activamente polo Estatuto de Galicia polo plebiscito do ano 1936. E todo isto hasta que o golpe militar do 1936. E logo a posguerra tamén eh, eh, tuvo que pasar unha posguerra tamén moi dura, pero el sigue militando. E milita primeiro clandestinamente na, na clandestinidade, digamos, o partido galeguista, é militante tamén clandestino do Partido Socialista Galego ata o ano desde a súa fundación no ano 1963 hasta o ano 1978 e xa na etapa democrática preséntase como candidato ao Senado na candidatura democrática galega eh, con Paz Andrade con Alonso Amá unha candidatura que apoiábamos digo, apoiábamos, porque eu tamén estaba metido nesa guerra con algúns dos partidos este, os partido, o Partido Comunista e certos partidos nacionalistas eh, aquí eu quixera aportar que el foi quen redactou o escrito que os organizadores daquela magna xornada do 4 de Nadal de 1977 pola autonomía leeron no final da manifestación alá eh, na, na, esplanada do Náutico. E porque yo pedín eu como organizador da movilización daquel día. O manuscrito está no seu arquivo na Casa Galega da Cultura que é tamén a sede da Fundación Penzón. Logo veu o mal vivir na máis negra posguerra en que se asenta en Vigo con vixiancia da policía e incluso cadea. Logo a ideación e participación na creación de Galaxia e despois a fundación Penzol, dúas obras de extraordinaria importancia para Galicia no tempo do franquismo en que a acción cultural se toma como a acción política posible. Tamén codirixindo a revista Grial en a creación de esta festa que este ano se dedica a él que é o Día das Letras Galegas, na reforma da Real Academia Galega quando acede a presidencia no ano 1997. Tamén temos neste libro noticia como Paco del Riego chega incluso a ser conselleiro delegado e presidente do Consello de Administración de unha empresa, Artes Gráficas Galicia, pero é unha empresa que se crea por unha necesidade moi especial e é para garantizar a edición dos libros de Galaxia. Sei no ben, porque o acompañei como secretario do, do Consello. Eu diría que neste libro non hai faceta da súa vida que non se trate, non nos vou describir todas, porque eso lle corresponde á autora. Non? A capacidade de traballo, a disciplina, o sentido do deber... A puntualidade hasta o extremo son características que tamén están moi ben recolleitas no, no libro. Todo isto e moito máis se pode encontrar nesta biografía da que nos vai dar conta máis detallada malores. No? E que decir da súa obra escrita, conta del riego no seu libro autobiográfico O río do Tempo. A idea que me guiaba como autor de artigos e libros respondía fundamentalmente ao desexo de vulgarizar e esparexer os principios galeguizadoras, galeguizadores. Con este obxectivo, a súa produción é inxente. Un mérito máis do libro que se nos presenta, que presentamos é que a autora nos obsequia nas páxinas finales con unha bibliografía completísima. 77 libros da autoría de Francisco Fernández del Riego están aí eh, referenciados. 100 títulos de artigos académicos escritos por él. 36 títulos de bibliografía sobre Francisco Fernández del Riego. 18 títulos de bibliografía primaria. Unha información valiosísima para calquera persoa que queira estudiar a obra do noso homenaxeado. E isto é moi de agradecer. Malores recollen o limiar que don Paco Lledí non a conversa. Eu non sei como fixen tantas cousas. Fixen de todo. É de verdade que é justicia de justicia recoñecelo. A autora tampouco evitou o tratar acontecimentos e feitos delicados, en algún caso espiñentos, e tratos con seriedade e a vez coa delicadeza precisa. Poño como exemplo a súa a despedida de, de del Riego de Galaxia no ano 1991 dimitindo do Consello de Administración ou <coughs> o seu desencontro e posterior enemizade con Celso Emilio Ferreiro ou a expulsión da Fundación Penzor do Grupo Cultural O Castro do Padre Seixas por ter actuado con deslealdade e isto engado eu xa que eh, a autora fai unha referencia a miña persoa en este apartado no? e traicionado a confianza que depositaran neles xaime isla e del riego, e tamén o Padre Seixas, tratando de convertir a Penzol nunha tapadeira para certas actividades clandestinas que puideran dar lugar ao peche da propia Penzol. Algo que, por desgracia, se omite en publicacións recientes dos implicados que lle dan outros tipos de, de interpretación como a de que Del Riego e algúns dos seus compañeros iban por la vía culturalista. Claro, hai un momento isto facía referencia ao compromiso político de Del Riego. Del Riego compro, comprometese políticamente no ano 1943, quando comprometerse políticamente estar na clandestinidade era tan peligroso, e sigue con seu compromiso político. É decir, traballaba pola cultura como ferramenta de concienciación e como ferramenta política posible, pero tamén traballaba na, na política. No? Alén máis, a autora conta tamén como Paco disfrutaba da boa mesa, eh? incluso das festas tamén, a pesar de tanta tarefa desenvolvida. E na página 214, non sei se o vas a contar logo, podedes ler, se si adquirides o libro, o que decía del sobre este aspecto don Ramón Otero Pedraño. Valores eh? tamén nos fala da cebola, no? a gran enemiga de, de don Paco del Riego. E quero rematar falando algo sobre a Fundación Penzol. Del Riego foi director desde a súa creación no ano 1963 ao fin do ano 2009. Foron casi 47 anos de entrega gratuita sin cobrar nada. Posteriormente a bueno, cos anos, a súa biblioteca e arquivo e museo doados ao, ao povo de Vigo foron instalados na Casa Galega da Cultura, onde está a sede da Fundación Penzol. A PenzoL foi para el sempre como a súa casa e o seu refugio nos últimos anos. Malores trasládanos no limiar un último deseixo del. Quería morrer co puro nas mans e os pés na penzón. Non pudo ser. O día 26 de novembro de 2010, cando nos deixou, xa non pudo fumar o puro tampouco morreu cos pés na penzol, pero sí morreu co pensamento na penzol. Porque nese día, pola mañán, horas antes de falecer, eu fun a visitalo como facía semanalmente e falamos da penzol. Moitas gracias. Por... <todos> como ven, é fácil agora falar de segundo, non? Eh, Kiko, digamos, tocou todos os paus e, sobre todo, quen ten que tocar os paus e polo a música que así o fai no seu libro é malo, non? Eh, eu, eh, bueno, eu quero salientar primeiro da miña relación con Malores Non sei se ela me permitirá que diferente de Paco Para min Malores pode ser a miña filla desde fai un tempo a esta parte pola relación que temos e eu teño vivido con ela eh, esos últimos anos que ela viviu traballando eh, na súa tesis de doutoramento e, e algunhas cousas destas eh, non se me escapan pola relación personal que temos non? pero si, sí, eh, no respecto de, do libro aparte esa lectura amena que dice Kiko é eh, unha, unha lectura continuada pola estructura dos capítulos, non? E aparte, aqueles que eu vos recomendo que e vos animo desde ese a ler o libro, veredes que é un auténtico eh, bueno, eh, percorrido polo galeguismo contemporáneo. Eh? Pode ser un repasar aqueles que temos certa edade, eh? Eh, que antes falaba aquí co a idade, certa idade e certa vivencias con, con pues, non só so, co persoeiro que estamos a tratar, sino con outros do, do propio Grupo Galaxia, para non ser moi cercano, non? E é rememorar eso. Pero eso é como, como un río, eh? como un río no tempo, non? O sea, eh, eh, que vai decorrendo o propio, o propio libro, non? Eu creo que é autenticamente pedagóxico nese sentido eh? e aquela xente que bueno, non teña unha gran relación coa cultura vai a ser de, de gran aproveitamento. Non? Eh ese esa esa estructura, eh como vos decía, eh comeza eh digamos na, na, no sé, na súa tenra infancia e que a biógrafa eh neste libro, porque eu me lembro outra outra biografía que fixo Malores a de Antonio Fraguas, que inda que era un personaxe cercano por por ser eh digamos un personaxe unido á terra de onde provemos malores e máis seu, isto o de Paco é diferente. Eu a Malores pedindo permiso se podía dicir que Malores era albacea no concepto eh, do dereito de sucesións que del riego, como sabedes, era profesor de prácticas de dereito civil. Eh? e el me admitiría eh, se a súa albacea e a, a súa, digamos, herdeira. Bueno, herdeira, eu creo que herdeiros somos todos, dun xeito ou doutros, porque ten sido esa peza fundamental eh, na cultura, eh, digamos, contemporánea de Galicia. Non? Eh, o libro, isto, conformase, como eu decía, desde a súa tenra infancia, hasta esa, ese último alento de Don Paco e a despedida que tuvo, bueno, malores, eh, eh a sorte de despedirse aquela tardiña, e que logo nos chamou, digamos, eh, dali non, non, non unhas horas despois que dicendo que Paco tiña falecido. Eh, eu quería falar de, de, de sobre todo, de, Da situación é é moi complexo, cada vez eh, coa idade me resulta máis complexo eh, trasladar e transmitir o que supuxo para eh, Paco e os seus compañeiros, aquilo que el denominaba o mazazo. El decía que a Guerra Civil para el tiña sido un mazazo. Bueno, un mazazo, un mazazo que lle coutou totalmente a súa carreira, a súa vocación, eh? Dende aquela pasou a a ser o que hoxe en día eh, empezamos a utilizar esta palabra de resiliencia, ¿no? O resiliente. Paco era un resiliente total e absoluto, non? Eh, él dedicou, eh, digamos, a súa vida a Galicia e o traballo complementario que facía que foron moitos e están debullados tamén no libro, era para sobrevivir. Era era un xeito de e as posibilidades de sobrevivir. Pensade, cun dos primeiros traballos que ten en Vigo, o contrata un señor que tiña sido coronel do Exército, bueno, tiña sido oficial do Exército e lle dice "Mire, señor del riego procure non por Fernández es poña solo del o non poña del riego poña Fernández eh, que é un apelido máis eh, vulgar e del riego sería moi coñecido pero aquel valente home deulle traballo a Paco del Riego pono bueno, porque eh, de inicio el chegou sempre o conta e o contaba cunha maleta e con mil pesetas, me parece que él contaba así, uh -huh. e aí y empezaron as súas dificultades. Era época, incluso o relacionamiento, e se comía unha vez o día, máis ou menos, que era o que viña facendo del riego, en contra desa de esa persona que disfrutaba tanto da mesa e do vos Eh, pero ese ambiente non era só eso da necesidade e que lle contaran a parte de, de, de do, seu, do seu futuro. Eh, a xeración galaxia, aqueles compañeros e e, e que el ten, digamos, descrito tamén nese libro eh, que así se titula, eh todos prácticamente foron dun un xeito doutro sancionados en aquel momento, uns en maior grado, outros en menor grado, e todos máis ou menos tiveronse que ir acomodando. Eh malores conta tamén eh Eu vos decía de inicio que é moi difícil de, de trasladar incluso aos que temos máis edade cale foron ese tempos tan duros de ditadura, eu daquela nos primeiros momentos nin non tiña nacido, pero si sí, eu para min eh, houve anos duros eh, na ditadura, non? como para moita xente da miña xeración. Eh Paco contaba que el tiña enterrado onde vivía eh, súa nai aí ao pé Castro unha maleta cuns documentos que só os atreveu a ir a, a desenterrar cando chegou a democracia e Paco non era eh, un home medorento, a pesar de que alguén eh, vilmente así o quiso titular Paco, era un home varil e valente, tremendamente valente, pero tiñan que sortear miles de peligros e, e situacións complexas. Hai outra anécdota curiosísima, a mí me fai unha gracia tremenda, e eh, cando a eles que nunca dijeron ninguno de ellos quién fue esa persona, un funcionario de correos le eh, trasladó y dijo, ve un señor de Madrid para visitarlos, estamos visitando a correspondencia. Entonces ellos quedaron tremendamente con, bueno, preocupados, porque o que digo contrario minta, preocupación era constante. Entonces ellos en, en, eh, trataron de defenderse y de buscar un suterfuxo moi curioso. Mandaronlle unha carta a sei que era quen representaba máis ou menos os traballos e os quefaceres de Galaxia para tratar de sacar os libros que podían ou, ou sortear a, a, esto, eh, a censura e a carta aquela, bueno, pois é unha carta preciosa onde se ven a dicir que Benxosé traslaba eh, esa carta dicindo que temos que por en tal cargo a don José Fernando Figueira, a unha serie de personaxes e tal que non tiñan dúbida para o réxime, non? Dende aquela, tan pronto o señor abriu a carta, libráronse desa de, de esa persecución. Pero bueno, Paco foi molestado dúas veces e pasou uns tempos na cadea, tanto na cadea do Príncipe como na, na cadea eh, de Pontevedra, non? Eh, que quero dicirvos con todo iso? Eh, Malor eso reflexa, Pero a min, así como vai pasando o meu tempo neste mundo, me dou conta que é moi difícil a chegar a xente ou pensar na situación en que vivíamos e o terror, máis ou menos, un en maior menor grado, ou as dificultades. Paco tuvo todas as dificultades do mundo, non? eh, cando eu falaba de que ele era ajudante de prácticas de civil, vou tamén contar unha anécdota persoal que é o mellor é, máis interesante, inda que é unha cousa pequena. Eh, Malores traslada e o fai moi ben e describe o seu despacho na penzol. E como matemáticamente eh eu agora que están presentes os dous directores o eh, que sempre lles digo, les, non herdaste nada de Paco eh, non é que non teña a mesa ordenada sino, digamos, como tiña os oxetos de tal maneira ordenados, non? Cando Malores fala das tixeiras, fala de unha lupa, etc, etc e había un código non, un código civil eh? sino unha, unha compilación de, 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 de leis civiles de Aranzade. Pero pero era bella e un día, aparte de que a veces sin querer, falando con el movías algo, e eh, el rapidamente, pero, pero automática, era un automatismo en el, orden de esa maneira que falaba antes Kiko Domínguez, ¿no? Incluso, eu creo que na descripción de valores, se si non me equivoco, había un obxeto máis, que era unha navalla de redeiro que ela abría as cartas, sobre todo, porque tiña serias dificultades e ao final da súa vida eh, artrosis o, o machacaba, tal era así que el prácticamente non lle daba casi a ninguén a mão. Ben, eh, esta anécdota, eu cando lle falo do Código Civil, dice, pero Paco, que fai aquí? Porque, aparte, isto era atrasadísimo, pero tal. E dice, esto é o único que me quedou daqueles tempos. A mí me sobrou de eso. Era algo que tiña moi presente, eu creo que casi todos, ou incluso alguén que viviu algún tipo destas cousas na familia, témolo presente sempre estas cousas, non? Eh, ben, eh, malores o vai a que co dixo, non? Eh, hai que pensar sin o seu laboreo, que eu creo que é un laborío, dicía, o seu laborío, que ele decía unha palabra que utilizaba moito, bueno, eh, Galicia sería o o proxecto Galaxia existiría ou non, pero non existiría do xeito que se supunha. El decía que había tres piares en Galaxia e os definían moi ben. Eh, Piñeiro é un diésel, Xaime é o inseineiro de ideas e eu son o executor. E así, además, o decía eu son o que executo. E verdademente foi ese esas tres personas e o xeito desse comportamento foi o que deu lugar ou dá lugar verdadeiramente o que é o grupo Galaxia, coas súas fundacións e e co e coas súas eh, empresas de que poder ser a gran eh, a gran empresa cultural máis importante e de continuidade na historia de Galicia. E eu para rematar, si, sí, teño aquí máis ou menos escrito algo eh, que o que eu penso eh, de o que se podía resumir da vida de Del Riego, non? Eu penso que eh, era un home que fixo norma da súa conduta de servir a Galicia e el ben o dixo, dixo todas as horas da miña vida dediquei-me a Galicia o complementario que facía só era para vivir pertenceu a unha seración traumatizada por ben duros aconteceres. Tivo que superar atrancos e dificultades, encetando unha xeira anovada, un home feito pola súa historia, pero posuía unha personalidade tan rexa e varil capaz de modificar a mesma historia. Moitas gracias. Bueno, ahora es más importante, Marón, porque luego nos nos enrollamos. non... Ben, boa, boa tarde, amigas e amigas. Síntome moi emocionada por, por estar tan aveirada hoxe aquí. Hoxe comentaba co meu compañeiro Bosco o medo nestas ocasións o valeiro eh, a que non apareza ninguén porque eu sei que todos temos moitas cousas e ás veces pois non é doado conciliar o tempo con, con, estas, con esta vida social, estas presentacións. Así que eu quero comenzar agradecendo moitísimo a vos porque hoxe me facedes moi feliz o estar aquí. Cando, saiu Fernández del Riego para dedicar o Día de das Letras Galegas no, no verán eh, pois eh, a editorial puxose en contacto conmigo e eh, pensamos en presentalo pois sobre o 7 de Xaneiro porque o 7 de Xaneiro Don Paco cumpliría 110 anos por lo tanto facelo coincidir co seu aniversario, pero o 7 de xaneiro foi sábado, un día aínda peor, eh, eh, tamén supuñamos que habería outros actos como así foi en Lourenzá. Así que adiamos un pouquiño máis ata este día 10 para, para convocar a presentación. E eu tiña claro que quería que, que fose na miña librería, que, que cartabón, na que merco, na que follo as novidades, eh, nas que comparto lecturas e palabras con Gonzalo e con Maribel, eh, e quero lles agradecer a eles a complicidade para levar a cabo hoxe esta estreia, por adiantala un pouquiño máis a sete e media para que me secha máis fácil conciliar, aínda que a miña nena xa vedes que non quixo saber nada. Eh, eh, así que moitas grazas a, a vos chegar ata hoxe, ata aquí, non foi doado. Eh, como sabedes, pois hai un ano, o xoves fará un ano que, que fun nai, e eh, resulta complexo escribir un libro aleitando, coidando, eh, incorporándome ao meu traballo, eh, e tamén por iso foi fundamental a axuda do meu compañeiro de viaxe, de Xenxo, que me permitiu espazo e tempo para dedicar algunhas horas do día a esta biografía, Tamén eh teño que agradecer e están hoxe aquí eh a José, a Bosco, a Iria, os meus compañeiros do do Instituto Álvaro Conqueiro, cos que comparto dirección, que cubriron moitas ausencias miñas cando ía ao arquivo, cando necesitaba un tempo para rematar as correccións e eles fixeron o meu traballo. Como sempre, detrás dun libro destas características hai moitas persoas, non non é un libro individual e aí pois entrevistei a Enrique Méndez, que era como un fillo para para Don Paco eh entre, bueno, falei tantas veces con Manolo Puga que estivemos detrás dunha publicación que destas cousas que a veces pasan, que a veces descobrense e outras veces non somos capaces de de descubrir esa publicación sobre farmacia na que na que Don Paco eh colaboraba eh cando cando chegou a Vigo. Eh falei con con moitas con moitas persoas eh para buscar datos, episodios que que eu descoñecía ou que as veces non me cadraban co que me contaba, co que aparecía en arquivo eh, e a eles eh, todo o meu agradecemento e a eles dous eh, hai aquí capítulos como de artes gráficas que se si non fose por, por Kiko Domínguez eu non teria sido quen de, de recompoñelo eh, e como el dixo, el estaba ali e, e el tamén como Don Paco garda todo, case todo eh, entón pois estaban as exactas y, y, fomos, fomos recomponiendo ese episodio que a verdade que el, Don Paco tampouco contou moi por extenso e polo tanto era, era bastante desconhecido Eh, dicía Antón que, e tamén se refería a Kiko, que, que coñecín a Don Paco tres anos antes do seu falecemento, era eh, finais do 2007 e lembro que, que Antón me acompañou a a fundación pensou o seu despacho e que me dixo eh dálle a man, pero non lle apretes que se non vais enfadar e entón xa vais empezar mal. E eu claro, xa con, entonces, porque Paco ten un carácter e bueno, ivo a la FUN e din lle así suavemente. E, e conversamos, e conversamos e gravei esa esas preguntas que eu tiña para para a miña tese. E cando rematei, vai a dar a man e dixon, "Pero darásme dous bicos?" E bueno, xa nunca máis lle dei a man. Eh, así así era era él, directo, sen, sen dobreces. Daquela Don Paco xa tiña 94 anos. Pero o seu amor pola Penzol facía coa axuda dun bastón e de Enrique pois, pois fose tres veces por semana daquela xa non ia todos os días pero ia aproximadamente tres veces por semana e, e aquelas conversas do Benres pois y foronse prolongando un Benres tras outro Benres tras outro Benres e eu creo que aquelas conversas a él prestabanlle porque recordaba moitas cousas e, e un día eh, emprazoume a xantar na súa casa e a traballar, como el dicía, non? Cando terminábamos de xantar, decía, empezamos a traballar e empezábamos a traballar. eh, despois iso sí si, do xaruto e da súa copa de whisky. Eh, foi así, pois iso, durante tres anos, eu creo que non debín fallar ningún benres, e eh, a unha da tarde, despois de pasar a mañá investigando na, na Penzol, timbraba na súa casa cando sentía a campada colexiata, porque ele era tremendamente puntual, eu sabía da súa manía da puntualidade, entón eu escoitaba na praza de Compostela vivía, eu escoitaba a colexiata que daba unha e eu timbraba. E un día díxome, pero esta casa non é un cuartel, podes vir cando queiras. E bueno, eu creo que aquel día eh, aquel día pasei a ser da súa casa. Ainda así, procurei seguir coa puntualidade eh, e tamén é certo que cada día a seis da tarde chamaba para saber como se atopaba. Daquela eu vivía en, en Compostela. Como decía Kiko e como conto, teño máis de 50 horas gravadas con el, pero compartimos centos delas en soporte sonoro e eh, que quedaron en min Eh, non sei se son Alba a súa Albacea, pero a súa figura, a súa personalidade, o seu legado, sen dúbida forman parte de min, do que eu son e e naquelas naqueles benres eu teño aprendido pois tantísimo que que non está no libro nin seguramente vo, o poderei nunca transmitir, no? Por iso, cando a Editorial Galaxia me propuxo facer esta biografía pois a pesar das miñas circunstancias eh, pois non podía rexeitar esa oferta porque Paco significa moito para Galicia pero significa moitísimo para min Don Paco Gardaba absolutamente todo dende a súa adolescencia. Temos dende as súas libretas de apuntamentos, temos eh, pois eh, as libretas dos seus alumnos eh, cando se examinaba, absolutamente todo, por suposto todas as cartas, todos os recortes de prensa, eh, por lo tanto, podría facer unha biografía de varios tomos reconstruindo case o día a día, porque todos os días escribiu cartas, todos os días eh, seguramente habería algo que, que puidésemos contar E efectivamente, como decía Kiko, cando eu lle preguntaba como lle dera tempo a facer tantas cousas, el dicíame que dormía pouco. Eh, o certo é que dende a súa xuventude a súa vida foi de entrega á causa galeguista dende que naceu alá en Vilanova de Lourenzá, no xeo dunha familia moi acomodada para a época, seu pai fora voluntario na Guerra de Cuba e fixera certa quedar ali un tempo e, polo tanto, fixera certos cartos, e o vir pois casou coa que sería súa nai con, con amada que era máis nova máis nova ca el e rexentaron o comercio familiar que tiñan na vila que era un comercio de tecidos eh, pero ali os veciños din que vendían hasta caixa de defuntos ou sea, xa era eu imagino que vendían un pouco de todo non nas, nas vilas un corte inglés do, de Vilanova de Lourenza e eh, Eh, xa digo, era unha familia moi acomodada, unha familia que sabemos que, que estivo asentada ali no, no Val de Lourenzá pois eh, moitos séculos por, por, por un estudo que hai non do, do seu, dos seus antepasados eh, un apelido que como tantos outros, como seguramente o meu que non o investiguei, pero, pero está aí pendente, se castelanizou no século de azaoito é, é unha familia que, que, que lle dá estudos, el nace no ano 13, unha familia que lle dá estudos, que ten a súa boa dominica, que o vai marcar moito, unha boa que tocaba guitarra, que os acompañaba cantando, tocando tocando a guitarra e por iso eu creo que a el lle gustaba tanto despois de xantar e iso teño falado co meu compañeiro Xaime que está aquí eh cantar, non? El sempre remataba un xantar así festivo e, e había que cantar, non? E iso venlle de da, da Boa Dominica que aparte diso quería que os seus netos estudasen e, eh, e van a estudar bacharelato, el vai a estudar bacharelato en Monforte e despois o primeiro ano en Madrid, con tal fortuna que ese primeiro ano en Madrid é o ano no que se proclama a, a, a República e el vai no vivir con moitísima euforia, vai se eh, entusiasmar eh, de todo aquel ambiente da capital, vai participar en, en, en actos, vai, vai entrar na nafue, non? Pero eh ten que volver, e volve tamén moi concienciado de Galicia. Curiosamente en Madrid concienciase de de Galicia e o 25 de xullo do ano 31, pois el organiza como el era un executivo, eh, el organiza en Lourenzá pois un un, un meeting, un meeting no concello, eh, donde o 25 de xullo, donde van izar dende dende aquel balcón a bandeira galega e vai tocar o van tocar o himno, o himno de Galicia. E logo a familia trasladase a, a Santiago para que todos os irmáns poidan estudar, porque darlle estudos dende Vilanova de Lourenzá a tantos irmáns era moi custoso e, polo tanto, deciden trasladarse todos a, a Santiago e iban a estudar todos eles e, e elas, non? E, bueno, Vilanova de Lourença vai no marcar, ali coñece tamén a a Conqueiro, o seu amigo Conqueiro. Eu quixen neste neste libro dedicarlle un apartado, un un pequeno capítulo a a esa amizade, porque creo que é moi importante e porque hoxe seguramente non estaríamos falando de Conqueiro nos mesmos termos se non existise Paco del Riego, porque Paco del Riego era o que teimou e teimou para que volvese a escribir en galego cando eh Conqueiro eh está en Mondoñedo, eh, despois da da súa estadía en Madrid e eh, eh, eh bueno, está ali só eh, non tiña pensado, Conqueiro recoñecéo e Paco Costa, como era el, teimudo, insiste, insiste, carta tras carta para que escriba y y gracias a iso pois pois hoxe temos o Merlín e Familias, crónicas do Sochantre e tantos outros libros de de Cunqueiro, que un dos grandes escritores da literatura galega e a en él adoraba. Mm, cando alguén falaba mal él ou alguén dicía el sempre eu isto recollo e teño grabado, non? Dicía, había que coñecelo, sempre foi un fantasioso, un tipo imaginativo, un tipo original e excepcional, como non coñecín a ninguén. Sempre calquera non admitía era das persoas que sobre Conqueiro nunca admitía eh, ningunha réplica. El era mm, paixón a que tiñan, coñecíanse dende pequenos. e... Eh, e, e por iso lle dedico tamén un capítulo a, a esa relación e a importancia de Don Paco pois eh, bueno en, en, en que Cunqueiro escriba ou volva a escribir en galego e fixeron moitas cousas xuntos non? Quen, quen non los dera ver alá cando viaxaron o Reino Unido no barco para facer o que chamaron unha romaría normanda non sei sé, A foto sai, pero pero el contaba moitísimas anécdotas de esa viaxe dos dous xuntos e iso debía ser para apuntarse, no? Eh, lembro sempre que cando comíamos e e el últimamente pois tiña que poñer como unha especie de de trapo de babeiro e tal e eh, sempre dicía, bueno, que saibas que eu isto xa o puxen no Reino Unido con Cunqueiro cando nos deron a comer langosta e nos mellor restaurante puxeron nos un babeiro e digo, claro, bueno, era, era algo de, de, de nivel, de ¿no? Estilo. de estilo eh, tamén ambos militaron no partido galeguista ¿no? Eh, ainda que, que don Paco foi un un destacado político eh juvenil porque él era moi moi novo, pero pero de feito Bóveda di nua carta es indispensable para o partido e, e pídelle bóveda, pídelle que se ocupe de organizar, por exemplo, as mocedades galeguistas, pasa a ser secretario da Federación de Mocedades Galeguistas, e, ata que bóveda novamente o volve a reclamar porque o necesita para, para o partido no momento do, do estatuto e que eh, vai con, con Castelao a moitos dos mítins, con Otero Pedrallo, con, con, con co propio Bóveda, non? Nese momento tamén eh bueno, eh un destacado líder universitario, eh abogando sempre por unha eh, universidade en galego, eh algo que lle vai poudar incluso alguna, alguna sanción, eh participa tamén no seminario de estudos galegos e por suposto nos cafés e nos faladoiros, non? No café español, no no, no derby e tamén no da imprenta nos. É moi importante a relación con con Anxel Casal, Alíban os Xoves, Seoane e Don Paco e e outros, non? Hai, hai un debuxo aí eh no libro e, e ali eu creo que ele aprendeu tamén moitísimo de edición na imprenta non, son de mellor non e el foi o corrector das probas dos dous de sempre de retrincos de Castelao, por exemplo non? como aparece na, na, na biografía de, de Seixas non? entón ali facía de todo poñanse con, con casal e axudaban no que, no que puidesen e chegou o momento pois da, da sublevación fascista que foi un mazazo como dicía, un trauma terrible tivo que poñer un traxe que non lle a caía loitou na fronte de batalla e aínda que estaba no lado gañador, el era un dos vencidos e, e cando rematou pois tamén rematara todo o que fora anteriormente porque o inhabilitaron proibironlle dar docencia impartir docencia polo tanto cando imparte docencia aquí en Vigo fai no, na clandestinidade ocultando eh, o, seu, o seu apelido eh, e pasa o moi mal comía unha soa vez o día na Mundial, que era en Velázquez Moreno, que que estaba o bar aí e comía unha vez o día, mas de como era mal comedor, él a veces di que lle arañaba algunha cousa que porque él era moi bo comedor e ata que un día maside desenfadou porque se dou conta de que lle quitaba os tres cachiños de pan que lle que correspondían, ¿no? Eh, ou sea que o pasou, que o pasou moi mal, ainda que, bueno, sempre o contaba con algunha anécdota que ao final facía rir como como él era e, eh, e aquí pois reconstruíu a súa vida a partir do 39 ata o 2010 en que morreu, polo tanto esta foi a, a súa cidade de, de acollida e, e, e aquí pois eh, reconstruíuse tamén el pois en todos os en todos os sentidos como profesor no colexio Mezquita e no colexio Labor para gañar a, a vida em eh, na clandestinidade intentando reorganizar o Partido Galeguista eh que que finalmente pois non puido ser eh empezando outra vez a publicar na prensa eh bueno eh hasta que no ano 50 fundan a editorial, a editorial Galaxia, ¿no? da que non vivía, claro. Eh, por lo tanto, tiña que ter todas esas outras ocupacións, como as colaboracións en revistas. Chegou a facer unha revista de reloxos, dicía el Revista de reloxos, revista de deportes, a revista de farmacia que non temos localizado, pero ainda quedadnos todo ano, Manolo, para, para conseguila. Eh, bueno, facía moitísimas cousas para, para poder sosterse eh, e eh, gañar a vida e poder dedicar tamén tempo e horas a, ao que lle gustaba e a, a galaxia, non? E, sempre contaba que cando empezaron a publicar os libros el collía un atado de, de libros e iba polas librerías de Vigo a ver se si alguén eh, quería os libros só so, dúas librerías e os deixaban en depósito en depósito, claro, significa que non a vista deixaban os ali as demais non lle querían os libros e, pero que el cada vez que publicaba un libro volvía a facer todo o recorrido teimoso como era outra vez co, coatado eh polas librerías ata que finalmente conseguiu que algunha ou outra máis eh vendese os libros eh que publicaban en en galego, non? E e así era el, el facía absolutamente de todo e remangábase enseguida mm, para se a causa o o precisaba e, e incluso pois bueno, nesa maneira executiva que, que el tiña non pois cando a línea editorial de galaxia non interesaba publicar poesía pois el crea a colección salnés por a súa conta e risco eh, e aí publicase por exemplo longa noite de pedra ni máis nin menos na que el eh, conta, non? como reúne, como insiste a Celso Emilio que, que lle dea un poemario, que entregue eses, eses poemas eh, e finalmente publica Longa Noite de Pedra, non? Que, que foi pois, o gran éxito da, da colección, sen dúbida ninguna. E... Por lo tanto, el estaba sempre ar, a, ideando cousas, artellando cousas, ademais de ser a ponte co, con, con Alén Mar, con, con Buenos Aires, con, con Montevideo, con México, ¿no? Eh, él estaba siempre eh, facendo de ponte entre o exilio e a emigración tamén. Eh, eh, Galicia eh, viaxou no ano 54, a primeira vez que monta en avión, pois eh, cruza, cruza o charco, ainda que fai un recorrido moi, moi longo, pero pasou non tan mal que despois volveu en barco pero, pero tamén tuvo un mala sorte en barco entón decía que bueno, que ao final porque había moitas correntes e que o pasaron pasaron non moi mal eh, todas esas son moitas as cousas aí sí, e algunhas están neste libro, as máis importantes, porque fixo fixo de todo, facía a tal manaque, uh -huh. non? Facía os almanaques da, da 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 empresa Cosmos, que agora é Ourall, no, ou era agora é Cosmos. E agora ah, se ah, chamasado right. outra maneira. Todo, lo, pois... Ahora... e agora foi Cosmos. No, bueno, so. sí e facía hasta os almanaques, é dicir, el facía todo, facía os almanaques en galego que logo repartía a todo o mundo e el cada ano buscaba unha temática, é dicir, facía absolutamente todo, non dicía a nada que non que fose eh, para, para Galicia e para a cultura, para o galego, non? e eh, tamén, eh, como decía Kiko, está esa parte de artes gráficas. Ele traba, empeza a traballar en artes gráficas no ano 72. Nace no 13, no 72 ten 60 anos, non? Eh, por primeira vez cotiza, é a primeira vez que ten un traballo no que cotiza na seguridade social. Em, eh, decir, el que traballou tantísimo pois cotiza por primeira vez cando, cando entra en artes gráficas Galicia eh, que, que, que bueno que, que mercan non eh, as antigas máquinas de, de faro de vigo faro de vigo desfaise de desas máquinas e mercan e empezan a editar non só libros de galaxia aí editábase absolutamente de todo e como era el, pues de, de folletos, de partidos que estaban na clandestinidade, sí. absolutamente todo e de todo guardaba unha copia, claro, que a que hai na Penzol, porque iso era o que o que sempre facía, por iso na penzol hai aínda hoxe pois pues, todos eses folletos e e cousas tan valiosísimas que que se que se imprimían ali E por iso quixen tamén dedicarlles apartado a artes gráficas porque é máis eh, é un traballo máis mundano, pero, pero moi importante, non? Moi importante. E incluso con 80 anos asumiu a presidencia da Real Academia Galega, pero non foi para para chegar ali e sentarse no sillón como como el sería incapaz foi o Xoan 23 da Rúa Tabernas né? eh, porque el chega moi maior ninguén pensaba que iba a facer nada e o que falle mudar os estatutos eh, que dicían que, que o presidente era vitalicio cambia iso eh, fai que entren persoas como Méndez Ferrín, eh, impulsa a digitalización dos fondos, e ele eso sempre o decía, e eu que, so, que me quedei na máquina de escribir. Pero ele mm, estaba pola digitalización tamén na, na Penzol, e, eh, e cando os catro anos cumpriu os seus propósitos, marchou. Sempre decía que non había que perpetuarse nos cargos, exceptuando a Penzol, que era o seu fogar e que casi estivo 50 anos eh, nos demais proxectos estaba facía o que consideraba que tiña que facer e marchaba no? marchou de Galaxia, marchou da Academia e eh, de, de todos os proxectos eh, tamén hai un apartado para, para O que ele escribe, escribiu moito. El dicía que non tiña pretensións literarias e que a súa literatura boa ou mala era por sentimento patriótico. Aínda que é certo que de pequeno eh, pedíalle os reis moitos libros e soñaba con ser escritor. Pero eu creo que as circunstancias fixeron que que a lle dese máis valor a que había que divulgar, non? Eu el sempre contaba unha anécdota e seguro que a ten escrito, pero pero eu teño oído moitísimas veces de que cando se publica os vellos non deben de enamorarse de Castelao, e eh, mandan o libro a Uxío o Uxío Novoneira responde desde o Caurel de quen era aquel autor que, que tan ben entendía o povo galego, é dicir, Uxío Novoneira non sabía quen era Castelao. Y claro, eso era para él es muy importante eh, dar a conocer toda esa literatura que existía. pero que debido a, a guerra e a posterior dictadura descoñecíase, claro, desco... a memoria perdese rápido e eh? se si non se transmite o coñecemento, non? E polo tanto esa xente perdera esa xeración, a xeración de, de, de Ferrín ou Ferrín o mesmo, non? e, eu falei estes días con el para, bueno, para, para estar aquí, E, eh, e el dicíame iso, non? E que se si non chega a ser de Don Paco, que sería de nós? Dicíame, que é que claro, es, era unha xeración que tiña moitas inquedanzas, pero que descoñecía completamente o que se fixera antes do 36. E, e, por suposto, darlle paso a toda esa xente, a eses ferrín, a ese es, eh, franco grande, a toda esa xeración, non? Eh, eh, o, o prólogo de Percival e outras historias eh, e, de, e de Paco e, e Ferrín eh, di que é un dos mellores prólogos que, que lle teñen escrito el di o mellor prólogo que lle teñen escrito el antes de ir a Madrid deixa a don Paco eses textos que, que logo un deles non, non sae e que claro, eu atopei no arquivo de, de Don Paco e logo Ferrin deixou mo publicar porque guardaba todo, tamén o que se, o que se rexeitaba e, e toda esa xeración pois, pois coñece a, ta, a toda a literatura anterior o todo que se estaba facendo a que había un partido galeguista, a tantas cousas grazas a, a persoas como, como Don Paco non? xa, xa vou rematando. E, e no libro eu para rematar quixen poñer un apartado que eu titulo Tempo de Lecer, porque claro, eu si vos conto, si vos non coñecedes a Don Paco, que xa sei que, que sí, que, que... pero si eu vos conto todo isto, vos pensaríades que era un home que estaba todo o día traballando, que non disfrutaba, que nada que ver, eh, Don Paco si algo era <laughs> era un disfrutón encantáballe disfrutar encantáballe bailar encantáballe cantar encantáballe eh, xantar con amigos e eh, con amigas eh, cantar Non? Eh, hai, hai unha foto que non sabe moi ben pero que está cantando a pleno pulmón non? Eh, Gustáballe moitísimo. Hai moitísimas fotos del disfrazado. Encantáballe o entroido dende den de novo, non? Eu conto aí algunha anécdota pois de xa de novo eh coa súa muller, que ainda era moza, pois, as falcatruadas que lle facía cando chegaba o entroido. É dicir, encantáballe disfrutar. Era un home tremendamente eh optimista e eh, el dicíame sempre eu son un optimista radical. Sempre O lembro, no, e dicía, parece este a min. Eh, era moi optimista e era moi disfrutón. Eh, e eh, bueno, lembro moitas cousas, lembro o último Nadal que pasamos ali na súa casa, pois comendo, iso que el xa non comía tan ben, pero gustaba unha boa mesa, un bo viño, eh, unha boa compañía, claro eh, dicía eh, dicía Kiko o de Otero Pedrallo, cando mataban o porco en Trasalva, cando Otero Pedrallo mm, o paso de Trasalva mataban o porco, el marchaba para ali 15 días, contaba el. E, bueno, mm, eu creo que a muller de Otero Pedrallo non lle facía moita gracia, pero porque a veces desaparecían e, eh, e eh, estas cousas, pero, pero pasaba no, en grande, claro. el eh, era moi amigo moi amigo de, de Otero, E, e bueno, esas xuntanzas igual igual con con Cunqueiro, e que quixen poner iso porque creo que que si non estaría completo o seu perfil, porque se si algo era, pois era un home iso optimista, sempre tiña tempo para para falar, para disfrutar, eh, e sempre iso, ata o final miraba o lado positivo das cousas gustaba lle moito a xente nova esa foi a miña sorte que eu cheguei ali e, e daquela era moi nova <laughs> e gustaba lle a xente nova porque dicía que lle daban vida eu non quero sair ao parque porque hai moitos vellos, dicíame el. porque eu dicía, porque non baixamos a praza de Compostela que nos dé un pouco o sol eu dicía, hai moitos vellos non, non quería baixar e e neses, neses últimos neses, neses tempos non pois eh, líalle relatos ás veces mirábamos o partido do Barça que naquela época o Barça era o, el, el foi socio do Celta iba a Balaídos, pero e eh, gustaba o fútbol, foi bo futbolista decía el, alcumábano o bicicleta eh, ás veces mirábamos o partido do Barça comentábamos as noticias, falábamos de, de todo un pouco non? Era un nacionalista de corazón e de razón den dos anos, inquebrantable no seu compromiso, íntegro no seu actuar e cálido no trato. Contábame o conxerxe do meu instituto que o día que foi a inaugurar o Instituto Valentín Paz Andrade, bueno, o centro de FP Valentín Paz Andrade, que se achegou a eles e, e que lles dixo como estaban que, e que el quedara sorprendidísimo porque que unha persoa como a él que, que estaba allí con tantísima xente e demais, pois que fose a falar con eles e a decir eh, non vos estaremos molestando estades tedes que estar aquí traballando e, e todo mundo non que, que eu me atopo pois sempre conta anécdotas dende, dende, ese, dende esa proximidade que, que el tiña maniático da orde da puntualidade tiña as súas filias e as súas fobias, como todos, pero cando quería facío de verdade. Eu a verdade é que facer este libro, pois, revolveu-me moitas cousas, voto moito de menos. Lembro aquel 26 de novembro que pola mañá linlle unhas páxinas dun, dun libro e, e, falamos, estaba xa moi, moi apagadiño e quixo, quixo descansar e xa non, xa non espertou, non? pero pero gardo tamén esa sorte que logo entendín como unha sorte de poder compartir os últimos as últimas horas con con el eh morreu acompañado despois dunha longa traxectoria. El sempre me dicía que le encollera 7 centímetros. O sea, que eu encollín, se si me coñeceras de novo, eu encollín 7 centímetros. Pero, e decía, é de tantas decora con decoracións que me dan, que, que me estou que dan, decía, pero todas sin remunerar. A mí danme todo sin remunerar, decía y é certo que conseguiu todas las todas las distincións en vida e seguramente se soubese que estamos aquí celebrando o día das letras galegas a él refunfuñaría eh, a esta xente brrr, eh, como como el facía pero, pero tamén creo que, que sorriría y si en algún sitio nos está vendo seguro que está fumando o seu coiba e eh, eh, botando un groliño de, de whisky... Eh, a, os, se estamos a celebrar o Día das Letras Galegas porque el o inventou e quizáis é a festa máis importante que temos e el soñou una. Soñou soñouna e eu deixo aquí un artigo xa nos anos 30, el fala e el escribe nun artigo que había que crear un día, unha celebración, unha festividade das letras galegas e conseguiu, no. Moito tempo despois, no ano 63, cando chega a Academia e propón a celebración dun día grande para para as nosas letras, por tanto eu creo que, que é máis que merecente dedicar a él que foi un loitador pola idea de Galicia, titulei eu collendo él as palabras porque este é un título que él utilizou eh, para, para as súas memorias para unhas memorias que escribiu na, no, faro, no faro de Vigo e a min gustoume porque é certo que loitou moitísimo porque houbo moita adversidade e que sempre tivo clara a súa idea de Galicia. Grazas por estar aquí, oxalá, eu só espero que, que este libro este a súa altura e, e que lle gustase se o poidese ler. E nada máis, moitas gracias. sei se si alguén quere preguntar algo, algo así, ou se non, verdadeiramente, a vos vos a dispor para, para que, que carián, pero alguén hai ali atrás que... que... Mira, eh, me sorprende moitísimo que acabas de contar. Eu sabía que era un home moi traballador que enamorado de Galicia. Pero, eh, el casou, alguna vez? Si, sí, si, sí, uh -huh. no ano 40. <coughs> Pero, si pero se estaba digo... casado con Galicia como, o sea, non tivo fillos, <laughs> que iso <laughs> é un, bueno, xa, pero a súa muller <laughs> debía facilitar de labor, porque vamos, para traballar tanto, sí. eh, mira, euta cousa, alguna vez xubironse do traballo renumerado? porque de do traballo non renumerado xa sei que foi o traballo toda a vida. Si, sí, si, sí, el el tiña, si unha subilación. Tiña unha pequena subilación, si. Sí. Si, sí. pero Do outro, no, el publicou no Faro na Voz de Galicia ata sí. dous meses antes de falecer, máis ou menos. Porque el escribiu os artigos de catro en catro, entón el tiña moito fondo de armario. Sí. <laughs> el dicía me sempre, eh non se lle cumpriu, pero sempre me dicía, "Eu creo que vou morrer, ainda van ter artigos meus, se van seguir publicando." Pero parou dous meses, dous meses antes, eh. si. <laughs> vídeo por haber eh, podido, o sea, te te non é envidiar, é? non sei a palabra que por haber estado ao lado dunha figura da, da, da cultura galega tan inmensa iso é o, debe ser o privilexo máis grande do mundo moitas gracias, gracias. Para, Marisa, pues, valores queda aquí a vosso dispor non? <laughs>